o Consello Regulador e tamén dar gracias a Peña Ciclista Valdeorras, que é parte da organización. Víctor Rutas Xanzá é o que organiza esta segunda BTT por parte da Ruta do Viño de Valdeorras. Entonces, o que pretendemos é, digamos, unha palabra moi manida, que é vertebrar o territorio, pasar por os diferentes sitios do territorio, que non é moi grande, pero é intenso, quere dicir, desde Covas, o río Sil, que pasa por Valdeorras, hasta cerca de Montefurado, e os dous afluentes como Xares e o Viveiro. É todo o patrimonio, por suposto as adegas, os viñedos e, por suposto, unha incursión, digamos, no que é o turismo e o enoturismo. Turismo, para que veña a Valdeorras, temos